Boa noite. As sesións de noite desta semana co lema xeral de espazos para a sustentabilidade están a se iniciar neste intre coa ponencia Un futuro sustentable para a ría de Pontevedra. Como resulta obvio, facer fincapé agora na actualidade, na oportunidade e tamén na necesidade de abordar este tema é algo superfluo, en verdade, non? Pero nós queremos e imos a facelo, pero iso sí, imos a intentar facelo e creo que o faremos con seriedade, con rigor e con independencia. Para tal mester, temos a sorte de contar con nós coa presencia e coa autoridade de Alberto Decó, investigador que exerce a súa función no Centro de Investigacións Mariñas de Corón, na Xunta de Galicia, licenciado en Biología pola Universidade de Santiago de Compostela, realizou o grau na mesma universidade no ano 84, técnico superior en Seguridade e Prevención pola Universidade Politécnica de Barcelona, mergullador deportivo, autor de numerosos artigos, informes, documentos científico-técnicos, comunicacións, e participa a miúdo xa como membro, xa como organizador de distintos eventos, tales como o Congreso Nacional de Apicultura, xornadas técnicas de marisqueo a pé, o Foro de Recursos Mariños e Apicultura, o Simposio Ventos Mariño e ICAT, entre outros. A súa vez, a súa colaboración e o seu prestixio, gracias a él ou por eles, é requerido para que colabore cos sectores productivos do mar, cofradías e agrupacións de mariscadores e de bateeiros, por as organizacións e plataformas cidadáns e medioambientais, sociais, políticas, sindicais, etc. Eu non quero deixar pasar esta oportunidade sin resaltar en Alberto Decó esa súa longa e profunda actitude de quen sinte a necesidade profesional e a obriga ética de arriscarse, de ousar ser heterodoso, herético, porque só no atoparse distante do modo de pensar dominante é onde pode aniñar a verdadeira independencia intelectual. Alberto Decó non foi nunca un conformista que se contenta co que finxe ver. Sabe que se as convenencias, sexan elas da cor que sexan, se trocan en conviccións, entón, e de contado, se esvaece a liberdade do pensar, cae a satisfacción do diálogo coa realidade cos demais, consigo mesmo. Non é nin foi dos que por temor á soedade de verse outro fai prevalecer a seguridade que parecen obter os pusilánimes da sensación de pertenza ao grupo. A súa condición de investigador e científico imos a poder comprobarla de seguido, polo seu rigor, pola súa independencia, pola súa honestidade, pola súa valentía, por pensar en liberdade. A Aura Castelao congratúlase de que estea entre nós. Imos a escoitar. Boas noites. Bueno, eu quero agradecerlle estas palabras exageradísimas de aquí do meu compañeiro. Eu simplemente son unha persona sensata que, como todas as persoas sensatas, ten medo, pero como todas as persoas sensatas sabe que non hai que deixarse levar por él, nada máis que iso. E agradecéndolle, dicíndolo de verdad que non
non é certo todo eso que se acaba de decir aí, pois imos a comenzar esta exposición. Decirvos que temos tres partes. Unha primeira parte vamos a falar un pouco de desenvolvemento sustentable, calidade de vida e os valores naturais e productivos das rías e o modelo que temos padecido todos estes anos, o modelo de desenvolvemento económico. Logo pararemos para ver un pequeno DVD dos valores naturais e productivos da ría de Pontevedra e logo remataremos cos problemas ambientais que existen na ría de Pontevedra e de perfilar un pouco ese futuro sustentable, cales serían os eixos dese futuro sustentable na ría. Vou facer todo o máis rapidamente que poda, porque o interesante nesta parte divulgativa é despois o debate, o que podamos dialogar. Espero non cansaros moito. Ben, en primeiro lugar, moi rapidamente, de onde xurde esa idea de desenvolvemento sustentable. Surxe a finales do século XX, xa hai moitos problemas co modelo de desenvolvemento que nos temos dado, problemas de todo tipo moi graves, que están no coñecemento de todos, desde o cambio climático, a contaminación, etc. E tamén con problemas socioeconómicos dunha envergadura tremenda, desde a pobreza, a mortalidade, desigualdades, as guerras. Este tipo de problemas de carácter planetario tamén se teñen originado na nosa Galiza, desde no tema que nos ocupa hoxe, a degradación do ecosistema mariño, o urbanismo insustentable, o desequilibrio territorial de que todo o mundo se venga a vivir para a costa. Logo falaremos un pouco máis desto. Daí, desta constatación de que o modelo de desenvolvemento económico que estábamos practicando todos non iba ben, pois estaba generando demasiados problemas, surxe este termo, que eu creo que a maioría de vos sabedes como surge, na ONU, cando se aproba e cales son os criterios dese termo de desenvolvemento sustentable, de non comprometer os recursos para as generacións futuras e, polo tanto, ter unha visión de que non vale calquer tipo de crecemento económico. Isto está aprobado no ano 1992 na cumbre de Río, na cumbre para a Terra, e dai empezamos a falar de desenvolvemento sustentable. Implica, e isto sí quero resaltalo, e eu creo que o sabemos a maioría nesta introducción, que hai que equilibrar e integrar os aspectos económicos, sociais e ambientais, e isto ten implicacións en como producimos, como consumimos, como vivimos, e, polo tanto, digamos, implica un mundo complexo de abordar toda a realidade social, socioeconómica e natural onde vivimos. Para facer un pequeno balance, na miña opinión, este termo, acuñado pola ONU, ten tido un notable éxito de aplicación formal. Nos gusta a todos falar deso, fala casi todo o mundo deso, incluso exagerando a nota se podría dicir que hai xente que fala de contaminación sostible, non? E cosas por o estilo. E o seu éxito penso que se basa en que agrupa e trata de compatibilizar tres aspiracións moi profundas a nivel de ser humano. Unha, o progreso material, que é un tema que nos preocupa moito. Dúas, a justicia na distribución dese progreso. E tres, o respecto ambiental. Sin embargo, eu creo que se botamos unha ollada ao noso contorno, miramos un pouco como está o planeta, temos que concluir que realmente hai un relativo fracaso na aplicación real. En primeiro lugar, porque o modelo desenrolista anterior, que se inicia con a revolución industrial e que colle pulo o século pasado, ten un peso fortísimo.
inercia moi forte, e segundo porque hai sectores económicos moi fortes, empezando polo presidente dos Estados Unidos e moitas outras cuestións, que realmente apostan por outro desenrolo que nada ten que ver con o desenvolvemento sustentable. Segundo porque temos problemas de fondo que eu creo que os estades vendo aquí e non me vou a deter, moi fortes, é dicir, realmente somos moitos, 6.000 millóns de personas, temos un nivel material impresionante, temos uns gastos enerxéticos, non? E iso, conciliar todo eso a nivel planetario, eso é un problemón. Como se pode conciliar todo eso e as grandes desigualdades que temos originado entre unhas zonas e outras. E en terceiro lugar, porque realmente o modelo en sí, como decía antes, o modelo de desenvolvemento sustentable, na miña opinión, é un modelo complexo. E realmente o tipo de educación que recibimos e o tipo de funcionamento social que temos, e logo me deterei ao final un pouco nese tema, e incluso a propia polémica destos días de sience sí, ence no, si paro sí, si paro no, temos a simplificar moito as cousas, cando o tema do desenvolvemento sustentable precisa dunha mente complexa e madura e precisa de planteamentos interactivos e non de cousas simples. En segundo lugar, tamén decir que a raíz do fracaso do modelo desenrolista e aplicado no século pasado, algo así como, resumindo, non só de pan vivimos as persoas, non só de ter cousas xa non somos felices, é dicir, as persoas pouco a pouco se foi vivendo nas sociedades desenvoltas que as persoas precisamos de moitas cousas. Precisamos de que se nos estime, precisamos de participar, precisamos, además de ter cousas, relacionarnos tanto con o entorno, con as demás persoas. Pouco a pouco se foi originando un termo que é calidade de vida complementario como termo de desenvolvemento sustentable e que implica, como vos poño aquí, desde aspectos básicos de bienestar físico e psicolóxico, un entorno de progreso cultural, unha calidade ambiental, tanto urbán como de natureza, toda a serie de relacións que precisamos e unha cuestión fundamental e que logo insistiremos como é a participación e a capacidade de decisión. Ben, moi resumidamente podemos decir que o desenvolvemento sustentable, ese obxectivo que a pesar de dificultades eu creo que é unha boa idea, implica dos cuestións. Primeiro, un freo e unha limitación ao modelo anterior de desenvolvemento económico. Segundo, un cambio de rumbo, de que hai que ir por outra dirección e que non só hai que producir en cantidade e que a cantidade por sí mesma non é síntoma de progreso ni de benestar humano. E segundo, o termo de calidade de vida que implica que os obxectivos dese desenvolvemento deben ser as persoas e, en particular, todas as persoas. Vamos, por lo tanto, a ver, e este é o objetivo un pouco de, xa nos vamos centrando no objetivo da charla, de como podemos aplicar estas dúas boas ideas ás rías galegas. En primeiro lugar, eu non me cansarei de insistir en este aspecto. A hora de falar das rías galegas como de outras zonas importantes do noso país, eu quixera resaltar que estamos diante dunha cuestión moi importante e que os galegos e galegas deberíamos aprender a valorar o que é noso, non máis que os demais, pero valorar a súa especificidade e o seu valor. En ese sentido, eu explicarei agora as rías galegas. Aquí tedes nestas fotos varias mostras da ría de Noia, de Tambo, das Cíes e de Ogrove, Ensenada de Ogrove. Teñen un valor único a nivel mundial, e explicarei por qué, e teñen unha potencialidade natural e productiva moi elevada.
Eses valores naturales se poden cifrar en tres aspectos, que é un conxunto de valores e de zonas única no mundo, que hai unha grande diversidade de zonas e hábitats e que ten unha forte productividade mariña. E o direi moi resumidamente porque eu imagino que a maioría sabedes estas cuestións. É un conxunto único porque no mundo hai zonas preciosas, hai fiordos, como vedes aquí, hai a desembocadura do Mississippi, hai bahías preciosas, hai complexos insulares. Bueno, hai zonas moi importantes, pero non existen zoas que reúnan todas estas situacións de esteiros, illas, desembocaduras, etc., en un mismo conxunto natural, como son as rías. E esta diversidade singular que teñen as rías baixas se ven además acrecentada por tres fenómenos que son moi importantes e que tampouco se dan en outras zonas do mundo. Primeiro, é unha zona fronteira entre dos áreas bioclimáticas, presenta ciclos estacionais, o cual a diversidade das estrategias vitais son moi variadas, e en tercer término presenta un proceso de afloramento costeiro, un proceso de afloramento mariño costeiro e interno que é específico desta zona e o que suministra a elevadísima productividade que ten. Bueno, aquí solo describiros como ese proceso, é dicir, que a agua fría que ten nutrientes, logo veremos máis detalladamente no DVD e non me detallo máis, pero este é un fenómeno específico das rías e non das zonas estuáricas. E por outra parte, ademais deste fenómeno, temos hábitats de unha gran importancia e variabilidade, todos xuntos, como os decía antes, esteiros, ensenadas, illas, etc. Por lo tanto, esa variabilidade ambiental máis esa forte productividade son os que dotan de unha grande de biodiversidade. Non me vou a deter aquí de a biodiversidade de flora e fauna que temos. No DVD vos vamos a mostrar unha pequena síntesis no tempo que dá o tempo do DVD de toda esta biodiversidade que temos e non me paramos. Por outra parte, además deste valor natural en sí específico, temos toda unha serie de valores productivos e, en primeiro lugar, eu quixera estes días que hai este debate precisar que calquer modelo de crecemento económico se basa fundamentalmente nos sectores da zona que teñen vantaxes comparativas con o resto de outras zonas. En xeral, unha industria non ten vantaxes comparativas respecto a ninguna zona. As industrias soen competir, as industrias son necesarias, nadie está dicindo que non, pero soen competir en costos, reducción de personal, reducción dos costes de personal, tecnoloxía e productividade, pero non polas vantaxes comparativas desa zona en sí. Aquí os sectores productivos que ten esas vantaxes comparativas son outros, e esos sectores que teñen esas vantaxes comparativas son os que normalmente crean ese plus de excedente ou ese excedente económico en cantidade que permite que se desenvolvan o resto dos sectores económicos, como pode ser o sector industrial, como pode ser o sector de construcción, como pode ser servicios. E dende este punto de vista creo que donde se debe plantear unha base de desenvolvemento de calquer ría ou de calquer zona. Neste sentido, os sectores económicos que sí teñen esas vantaxes comparativas respecto a outras zonas no mercado europeo, no mercado globalizado, son o complexo mar-industria, son o sector turístico, o transporte e comercio marítimo, a riqueza forestal e agraria que temos pola climatoloxía e, en quinto lugar, un sector que ainda está empezando, pero que sería o sector, o complexo natural, que abrangue dende todos os servicios en materia de saneamento, reciclaxe, etc., hasta o que o mundo da cultura e de mostra do natural. Por exemplo, un pequeno exemplo que pode valer para describir
o pouco que temos valorado a nosa propia natureza e as nosas rías. É unha cuestión increíble que ainda hoxe en día non exista en ninguna vila, en ninguna capital das Rías Baixas, algo que se podría denominar así como unha fundación das rías, ou unha fundación pública Ría de Pontevedra, con a cantidad de cousas que habría que explicar e motivar sobre ese tema, non? Estos valores productivos son básicos por 4 cuestións. Primeiro, porque se dirixen a mercados unhas dimensións enormes, é dicir, non teñen un problema de crecemento a corto plazo. Son mercados tanto turísticos como de cultivos mariños como os outros que están en un proceso de aumento de demanda constante. Son sectores que a nivel de mercados nos podemos competir perfectamente a nivel de productividade por o que vos decía antes do nivel productivo que teñen as rías e a beleza paisaxística e o tipo de... e a calidade dos produtos, non? É dicir, unha cousa que é moi significativa, por exemplo, a nivel de produtos marinos, pero se podría decir de outros, como, a pesar de ter todo o chapapote do Prestige encima, os precios do marisco das rías, en vez de baixar, subiu. Terceiro, porque temos un gran potencial productivo existente, en realidade está infraexplotado, e logo daré algún dato estes sectores. E en cuarto lugar, porque estes sectores se poden desenvolver perfectamente usando tecnoloxías sustentables e non moi agresivas como medio natural. Vou a poñeros algúns exemplos da ostricultura francesa, do nivel de desenvolvimento que ten unhas costas máis difíciles e moita menos productividade e unha climatoloxía moito máis adversa que a nosa dende toda a vida. A salmonicultura de Noruega e Chile, que de non producir nada, por exemplo, o exemplo de Chile, incluso Chile non ten salmón atlántico. O salmón atlántico, como dice o nome, só está no Atlántico. E, sin embargo, en 10 anos, nos 10 últimos anos, teñen conseguido facturar 150.000 toneladas de salmónidos, e só en un plazo de 10 anos. O cultivo de ameixas en Italia, que non teñen as rías que temos nós, en realidad son lagoas e de bastante pouca calidad ambiental. En un plazo de 5 anos, cando empezaron nos anos 90, producían sobre 3.000, 4.000 toneladas de esa ameixa japónica que ora nos invade por todos lados, e na actualidade están producindo sobre 100.000 toneladas. Valga de referencia que aquí producimos sobre unhas 5.000 toneladas. E teñen zonas infinitamente peores no terreno productivo e de calidade de produto. Valga tamén de exemplo o turismo no Atlántico francés, con unha climatoloxía que moitas veces falamos do que aquí chove, etcétera, etcétera, o desenvolvemento que teñen conseguido. Ou un caso moi simpático, pero moi importante, o que é o mergullo deportivo nas Illas Medes en Girona, que curiosamente, para os fagades unha idea, o mellor que practicades mergullo coñecedes, porque é un sitio que vale a pena ir, pero en realidad son estas 4 pequenas illas que hai aquí, que xestionan unhas 70.000 mergullos ao ano, con unha facturación, tanto en facturación directa de 300 millóns de pesetas ao ano, como 500 millóns de restauración e hostelería, e todo alrededor destas pequenas illas, e dos fondos marinos e a riqueza que hai nesta zona que superan facer ben. Con estes exemplos, quero decir que hai, cando falamos de desenvolvemento sustentable, sectores con ventaxas comparativas, non estamos falando de nada idílico, nada poético, estamos falando de unhas cuestións que se dan moi normais, moi posibles e moi inmediatas, que está practicando moitos outra xente en moitos sitios de Europa e do Estado español.
Sin embargo, desgraciadamente, o problema é de por que as rías non están dando ese desenvolvimento o temos en que o modelo desenrolista aplicado nas rías e no conxunto do Estado ten sido un modelo desenrolista baseado fundamentalmente en producir cantidade en industrias en clave no sector industrial e sin recoller esos sectores de futuro. Un modelo industrialista e contaminante, un modelo, como decía antes, aleo aos potenciais propios de cada zona, e un modelo, eu creo que importante no debate que tedes aquí en Pontevedra, na ría de Pontevedra, é un modelo que planteaba que o mundo económico é como unha esfera democrática onde a ciudadanía non pode participar e iso só depende do goberno, ¿no?, e determinados grupos de presión. Isto que, bueno, era lóxicamente evidente nos anos da dictadura, hoxe en día sigue planteándose esa situación como que eso non ten e se sigue mantendo como é unha esfera separada do que é o mundo das eleccións e a democracia formal. Por último, este modelo, que tamén tiene a súa repercusión a nivel urbanístico, é un modelo que non existía ninguna planificación, aquí te pillo, aquí te mato, por decirlo rápidamente, e así se ten generado todas estas situacións que se dan nas rías, de recheos, depósitos de hidrocarburos, celulosas, etc. En primeiro lugar, convendría resaltar aos que siguen anclados en este modelo que este modelo non ten solucionado ni as propias promesas que ten feito. Este modelo é certo que non perseguía a calidade da vida dos cidadáns en modelo amplio, pero este modelo prometía o pleno emprego, prometía un mínimo de seguridade en ese emprego, prometía rematar con o atraso galego respecto do contorno europeo. Todas esas cuestións non se teñen conseguido polo camiño que vamos, non se van a conseguir. Á vez, este modelo ten generado graves problemas ambientais e urbanísticos que logo detallaremos no caso da ría de Pontevedra e, por outra parte, de forma grave ten marxinado as propias posibilidades, é dicir, na medida que se ten centrado neste modelo industrialista e contaminante, se ten imposibilitado desenvolver todo o mundo dos cultivos mariños, se está imposibilitando e se está hipotecando o que pode ser un desenvolvimento de turismo de calidade, etc. Este modelo, ademais, conta con un problema, e o temos sufrido nese terreno, porque, así como na transición política a nivel de Estado hubo as posibilidades de cambiar a xeneración político-dirixente, no noso caso en Galicia se ten mantido a mesma clase dirixente con as mesmas ideas e co agravante, se se pode decir así, de disfrutar do poder autonómico que antes non se disfrutaba. Co cal se ten profundizado en este modelo de crecimento a democrático, industrialista, contaminante, de centralizar moito o excedente, é dicir, un problema moi grave que existe que o excedente que se pode producir en Galicia, que se pode viabilizar no terreno económico, ten que pasar necesariamente por determinados grupos de presión, de aí que haya tan pouco desenvolvimento do mundo cooperativo ou da pequena empresa, é dicir, existe unha obsesión de controlar ese excedente por moi determinados grupos. E, por outra parte, con graves consecuencias para a sustentabilidade e a calidade de vida. É dicir, por moito que se faga propaganda ou por describirlo de unha maneira gráfica, por moito que se pinte de verde celulosas os depósitos de hidrocarburos da ría de Arousa, esos son medidas, son empresas incompatibles con os valores naturales e productivos que antes acabamos de describir e con un desenvolvimento sustentable. A vez, esta é a última diapositiva que vos quero presentar antes de que veamos el DVD. Eu
quixera resaltar que este modelo tamén ten xenerado toda unha serie de contrapesos. Na miña opinión, a sociedade galega ten madurado, a sociedade nas rías presenta unha crecente insatisfacción con este modelo que se nos quere seguir impoñendo, e isto é un importante contrapeso se queremos facer desenvolvemento sustentable. Existe, e cada vez penso vai existir máis con todas as contradiccións que se queran, unha presión de todo o contorno exterior, tanto a nivel de Estado como a nivel europeo, por rematar este modelo que se pretende continuar, este modelo desenrolista. Existe unha cada vez maior oposición social, económica e política, e á vez, e este é un dato a ter moi en conta, os valores naturales e productivos da ría teñen resistido en gran medida este envite que ten suposto este modelo de crecemento. Vamos a poñer agora un DVD donde vamos a mostraros e intentar achegar eso que son os valores naturais e productivos, en este caso da ría de Pontevedra, e despois falaremos un pouco de todos os problemas que ten tido a aplicación deste modelo desenrolista, que logo podemos detallar máis, e no que na ría de Pontevedra. Se vos parece, vamos a ver. A ría de Pontevedra é unha mostra completa deste valor único das Rías Baixas e das posibilidades que estas presentan para un desenvolvemento con futuro sustentable e de calidade para os seus habitantes. E esta diversidade única acrecéntase por tres fenómenos específicos: ser fronteira entre dúas áreas bioclimáticas, presentar ciclos estacionais e disfrutar dun proceso de afloramento mariño costeiro e interno que converte a ría de Pontevedra nunha zona de elevadísima produtividade mariña. Durante o outono e inverno, as rías están baixo a influencia do tren de borrascas que, procedentes do Canadá, barren con vento sudoeste ao noso litoral. Na primavera, a meteoroloxía cambia e imponse o tempo anticiclónico. Esta nova situación orixina dous feitos relevantes: ventos do norte e ceos claros libres de nubes. Os primeiros separan as augas mariñas superficiais da costa e provocan a emersión de augas profundas ricas en nutrientes. Os ceos claros aportan o segundo elemento fundamental para pôr en marcha a cadea produtiva, unha crecente aportación de enerxía solar a medida que os días se fan máis longos até o solsticio do verán. Nutrientes e máis enerxía disparan a produtividade fitoplanctónica e converten a ría de Pontevedra nunha das zonas máis productivas do mundo. As augas voltanse verdes e, como por arte de encantamento, o noso mar mostra todo o seu esplendor e vida.
A ría de Pontevedra presenta diversas zonas naturais que conservan hábitats de grande importancia, como por exemplo esteiros, enseadas, praias e dunas, illas, litorais rochosos, augas e fondos mariños e litoral forestal. O estuario do río Lérez, no fondo da ría, é aínda hoxe en día unha zona dunha elevada produtividade e diversidade. É o mundo da area e fango onde os moluscos bivalvos e poliquetos abundan a centos de millóns. Que a súa vez son alimento de centos de aves limícolas invernantes, pilros, píllaras, mazaricos, biluricos e agullas, e tamén moitos cangrexos, peixes planos como linguado, solla, rodaballo, e raias e ouxas. As garzotas, garzas reais e outras aves pescadoras tamén se alimentan do abundante peixe desta zona. A zona húmida e as xunqueiras do Alba son o reino das libeliñas, gaiteiros e cabaliños do demo e de diversas especies de anfibios. Nas súas augas e vexetación acuíllanse e reprodúcense os patos, parrulos e gansos, xunto coas fochas, somorgullos e galiñas de auga, que acompañan as londras durante todo o ano. A illa de Tambo, coa súa praia e litoral rochoso e riqueza natural, complementa o valor natural deste esteiro.
Aos arredores de Tambo, enchendo a marea, acuden os arroaces para alimentarse de peixes planos e xouros. Noutro extremo da ría, no exterior, resguardada pola costa da Vela e Cabo do Home ao sur, a costa de Noalla e Punta Faxilda ao norte e as illas de Ons e Onzeta temos unha das zonas de maior interese natural. As súas augas e fondos mariños gozan dunha elevada produtividade e biodiversidade. Produtividade e diversidade que sirven de sustento a miles de aves mariñas, gaivotas, corvos mariños, araos, alcas, pardelas, papamergas, mergos, etc. Do mesmo xeito, a produtividade de toda esta zona comprendida no Parque Nacional das Illas Atlánticas permite a existencia de diversas especies de mamíferos mariños como golfiños, toniñas, botos e calderóns. E ás veces visítannos focas e incluso grandes baleas, como a llaubarta que se refuxiou na nosa ría fuxindo do chapapote do Prestigio. Moi cerca, temos que valorar a beleza da microrría de Aldán, unha pequena maravilla de praias e litoral rochoso aínda pouco explotada.
interior da ría de Pontevedra temos que destacar as enseadas de Sanxenxo e Bueu, coas súas praias e a illa do Santo do Mar. A superficie forestal que rodea a ría de Pontevedra supera os 250 km² e goza dunha gran beleza paisaxística e unha abundante biodiversidade florística e faunística. Entre os seus carballos, castiñeiros e piñeiros viven moitos pequenos mamíferos como esquíos, coellos, raposos e porcoespiños. Nos seus regatos e bosques podemos ver moitos pequenos paxaros, paporroibos, estreliñas, chascas, ferreiriños, tiñanteiros, paporroibos reais, carrizos e xílgaros. Os cogumelos conviven cos tordos, melros, bubelas e petos. Na espesura podemos observar os mouchos, curuxas, miñatos e lagarteiros, xunto con arañas e bacalouras míticas e a beleza das bolboretas.